Isto é Frecuencia Morada, o podcast do CIFA Xunqueira con mirada feminista. Benvidas e benvidos ao primeiro episodio do novo podcast do CIFA Xunqueira, Frecuencia Morada, un espazo no que achegarnos a realidade dende unha perspectiva feminista. Eu son Alba, recén titulada no Centro en Promoción de Igualdade de Xénero e veño de rematar a FCT en FEMUPO, onde me atopo actualmente traballando. Eu son Ana, alumna de segundo curso de Promoción de Igualdade de Xénero. Desde fai 6 anos deixei o meu traballo para dedicarme aos coidados, acompañar o crecemento dos meus fillos principalmente e tamén a coidar a miña nai. E hoxe precisamente imos falar de coidados coa nosa convidada, Iria Vázquez Silva. Iria é socióloga, doutora e experta en estudios de xénero, profesora na Universidade de Vigo e coordinadora do libro Non nacemos para coidar, a realidade dos coidados desde unha perspectiva de xénero. Benvida, Iria. Gracias por estar hoxe aquí, é unha ledicia poder contar contigo. Moitas grazas polo convite. Bueno, primeiramente gustaríanos que nos contes como xorde a idea do libro e que nos fales sobre a perspectiva de xénero e por que é importante a mirada de xénero. Pois o libro xorde de unha proposta da Unidade de Igualdade da Universidade de Vigo para, visibilizar investigacións que se fan desde a universidade, tanto por parte de profesorado como alumnas, doutorandas, doutorandos, calquera persoa que faga investigación desde unha perspectiva feminista, non? E xustamente ese é o fío, non, que percorre este libro, porque non nacemos para coidar, pois sempre que falamos de coidados temos que ter en conta as grandes desigualdades entre homes e mulleres, tanto no ámbito das familias, non, como no ámbito público, é dicir, como nos traballos remunerados. Existe unha desigualdade e unha minusvaloración tanto social como económica dos coidados. Era imprescindible, non, ter esa perspectiva de xénero. E todas as persoas, non, que escriben, que é un libro colectivo, que eu coordino, pero un libro colectivo con moitas achegas, desde o eido do dereito, desde o eido sociolóxico, histórico, do traballo social, pero todos os capítulos teñen esta perspectiva. Non teño vida. Pasei 3 anos da miña vida da miña habitación para a dela e da dela para a miña. Toda a noite. Porque estaba sempre chamando por min e non me deixaba dormir. Cando se aborda o tema dos coidados, que entendemos por eles? Que inclúen estas tarefas ou responsabilidades no día a día? É unha pregunta moi boa e moi complexa, porque coidar ten unha parte material que ten que ver con, dar de comer, limpar, cousas materiais, non, que se fan por outras persoas, pero tamén ten unha parte inmaterial que ten que ver co coidado un pouco emocional, estar pendente, que en inglés, por exemplo, existe a palabra care about, non? Que é estar pendente. Entón ten estas dúas dimensións, por eso tan complexo, non? Por eso nos levamos xa varias décadas falando da socioloxía dos coidados, porque xa a propia definición e que ademais se dea en diferentes espazos, non? O sea, se dá no entorno das familias, se dá nos traballos remunerados, non? Do servicio de axuda a domicilio, as empregadas do fogar, nas residencias, quero dicir, hai moitísimos traballos vinculados aos coidados, pero algo teñen en común, vale? Que é iso, que a maior parte están realizados por mulleres e ademais están un pouco minusvalorados social e económicamente. Eso é o nexo común que deberíamos mudar. Claro, poderíamos considerar que os coidados son esenciais para a supervivencia, non? Evidente. Eu creo que coa pandemia houve un gran debate que penso que foi moi interesante e que quizás nos esquecimos, que tivo que ver con que traballos son esenciais para a nosa sociedade. Non sei se vos lembrades, non, dese momento no que houve que tomar esa decisión. Sí. Evidentemente os coidados estaban aí. Entón, é claro, non, que son tamén desde os ecofeminismos, poderíamos decir, que sempre se puxo, non, no centro a idea de, por unha banda, somos dependentes do medio,
non? Do ecosistema no que estamos, que tamén se nos esquece bastante, e por outra parte, as persoas somos interdependentes. É imposible ser autónomas no sentido de non depender de outras persoas para a supervivencia. Isto está máis que demostrado, non? Sí. Entón, esta interdependencia nos fai que ao longo da nosa vida, porque a xente como que ás veces pensa que cando eres crianza ou cando eres maior, cando máis cuidados precisas. Bueno, sí, moitas veces sí, porque poden ser persoas moi dependentes, pero ao longo da nosa vida pasamos por un montón de momentos de dependencia, xa sexa pues, de temas de saúde mental ou físicos ou emocionais, nos que dependemos unhas persoas dos cuidados de outras persoas. Entón, esta idea de que somos interdependentes eu creo que aínda temos que asumir como sociedade, porque hai un pouco o mito, non? Desta idea bueno, de que nacemos e que de repente somos persoas totalmente independentes que non dependemos de ninguén. Ollo, porque isto é unha ilusión óptica e que realmente que pode facer moito daño tamén. Sí. Totalmente, Iria. ¿Y quién cuida? ¿Quién cuida en tu casa? ¿Quién cuida? Yo a quien haya que cuidar. ¿Quién te cuidó de pequeño? Mi madre, básicamente. Porque ella trabajaba en casa, mi padre trabajaba fuera, entonces... ¿Y piensas que los cuidados mudaron de género? No. Yo creo que no. Aparentemente parece que sí, es cierto que bueno, sí que hay un cambio. Pero aún así recaen básicamente en las mujeres. Y a nivel legal, también normalmente las mujeres suelen tener un salario más bajo. Cuando hay que renunciar para reducir jornada y cuidar, ¿quién renuncia? Normalmente las mujeres. En mi opinión, pero bueno. Y por experiencia, por lo que veo. Pues muchas gracias. De nada. Quen se ocupa dos cuidados na casa? A miña nai. Quen te cuidou de pequena? Os meus abuelos, tanto abuelo como abuela maternos e a miña nai. Pensas que os cuidados mudaron de xénero? Pouco a pouco, sí, pero ainda a día de hoxe segue sendo algo moi feminino das mulleres. E despois de definir brevemente o contexto, como xa nos ías ir adiantando, imos ver que supón isto para as mulleres, que adican o doble de horas que os homes en xeral os cuidados. A que están renunciando? Que crees que deixan de facer, Iria? Pois eu creo que por unha banda as mulleres, efectivamente, todos os datos din que dedicamos 2 horas ao día máis ao traballo doméstico de cuidados dentro da casa que os homes, vale? E isto nas enquisas do uso do tempo pois mostra unha grandísima desigualdade porque independentemente de que haxa crianzas ou independentemente de que a muller traballe máis ou menos horas fora da casa, pois ronda as 2 horas de diferencia, vale? Unha diferencia como super importante. A que renunciamos as mulleres? Por unha banda, hai o concepto de que as mulleres somos pobres en tempo, que eu creo que é un concepto interesante. Temos menos tempo de ocio, por exemplo, menos tempo libre, menos tempo para facer deportes, menos tempo para, non? Para toda esta parte que se considera como ociosa, que ten que ver co deporte, que ten que ver coa actividade física, que ten que ver con, bueno, poder pasarte horas, non? Horas, pois eso, indo ao monte a facer cousas ou o que a ti che guste, os hobbies que ti teñas, non? Eso por unha banda, esa pobreza en tempo, non? Porque, claro, os cuidados, como dicíamos antes, ese sobre todo estar pendente, require moitísimo tempo. E por outra banda, tamén ten unha pata no eido laboral, porque as mulleres tamén, bueno, pois tamén esta intensidade nos cuidados ten un impacto en que non poidamos o mellor dedicarnos á carreira profesional tal e como quixéramos. Quero dicir, a idea do teito de cristal que eu prefiro falar, non, do champegañento, ese champegañento, é dicir, esa cuestión de que moitas mulleres lles costa moito promocionar no seu traballo, ten moito que ver tamén cos cuidados, son 2 caras da mesma moeda, porque ti tampouco vas a poder facer as mesmas viaxes de traballo, nin ter os mesmos contactos profesionais, se ti non adicas un tempo de calidade a iso.
non? Entón é todo como, bueno, hai moitas desigualdades que están entrelazadas dentro do mercado laboral que teñen que ver tamén co que pasa dentro das casas. Sí, de feito, se nos vamos a outro ámbito, esta carga diferenciada tamén se observa na maioría das relacións heterosexuais, sobre todo as que seguen o modelo de amor romántico tradicional. Pero que pasaría se os rapaces e os homes deixaran de recibir os beneficios da desigualdade nos coidados? Habería unha maior comprensión do que supoñen ou crees que xeraría rexeitamento? É moi complicado de responder porque xa sería un pouco aí unha futurible, pero, bueno, eu creo que temos a experiencia de algún 8M se fixo folga de coidados, non? Como concepto, e é verdade que eu creo que foi importante para ter como esa idea de as mulleres son as que fan folga de coidados. Si paramos para todo, era un pouco o lema, non? Sí, e xustamente eso vai un pouco como casi na primeira pregunta, non, que lanzabades, o sea, os coidados son esenciais, se facemos esa folga vai a parar todo o resto da máquina productiva. O sea, que significa iso? Que é importante que a sociedade particularmente os homes que dedican moito menos tempo aos coidados sexan conscientes de ata que punto, non, todo o que ten que ver co mercado productivo está apoiado moitas veces en traballo no pagado, non? En traballo que supostamente se fai por vínculos emocionais, etc. Entón, sí que é importante a comprensión, pois sí, dos homes, da sociedade, das institucións, quero dicir que é necesario darlle unha volta, eu creo que desde fai uns anos sí que se fala un pouco, non, se fala máis dos coidados, pero quizáis nos falta, bueno, pues aplicar máis medidas legislativas, máis concienciación, o que dis ti, non? E máis tamén traballalo, por exemplo, nas vinculadas masculinidades. Bueno, vemos que os coidados sosteñen a vida da comunidade, totalmente. Pero vemos que non está na senda política, non? No libro comentades que no Sistema Especial de Empregadas do Fogar ata hai poucos anos non se contemplaba o desemprego. Entón, sería importante adoptar medidas, ¿no?, que recoñecen e valoricen estos coidados. Que crees que pasa aquí? Pois, efectivamente, no libro, especialmente no capítulo de Javier de Cominges, que é un abogado laboralista de Vigo, que levou o caso da empregada de fogar, que denunciou ante os tribunais europeos que non ter acceso ao desemprego era unha discriminación indirecta por sexo, non? Entón, claro, tivo que ir a instancias europeas para que realmente se tivera en conta que o emprego de fogar non ten por que ser un réxime especial, porque agora mesmo é un réxime especial, vale? En vez de estar contemplado como un traballo remunerado que debería ter os mesmos dereitos. Esencial, ademais. Que esencial, claro, o sea, o dereito de desemprego é un dereito, non, básico, tivo que loitarse tivo que chegar a instancias europeas para que o Estado español recoñecera este dereito. O sea, tivo unha loita aparte dunha muller inmigrante que quería cotizar e a Seguridade Social non che deixaba cotizar para o desemprego. Penso que un exemplo é ben como moi detallado no libro, penso que un exemplo moi chulo tamén de loita, non? Neste caso foi pois un litixio estratégico, non? Porque ao final pois é verdade que afectou a moitísimas traballadoras empregadas do fogar. Alén diso, creo que nas institucións, nas políticas, debemos xa comezar a pensar que ademais son traballos de especial dureza, non? E que quizáis deberían de ter, por exemplo, moitísima prevención en riscos laborais, debería ter tamén unha idea de xubilación pois menor que o resto de traballos, deberíamos comezar a pensar que necesitamos unha serie de dereitos laborais moito máis amplos, vale, que agora mesmo moitas están como discriminadas e en realidade precisaríamos que o contrario, que se recoñecera a dureza dese traballo físico, emocional, que se recoñeceran enfermedades laborais que moitas veces se custa moito, sobre todo en cuestións de dependencia, tamén as que traballan de camareiras de piso, non, limpando hotéis. Pois hai unha serie de traballos, todo que ten que ver cos coidados como elemento de persoas enfermas que evidentemente precisarían, desde o meu punto de vista, unha revisión laboral moi forte, tanto en riscos laborais, enfermedades laborais, como en reducir
a súa idade de xubilación. Este é un debate que aínda está moi en pañais, por dicirlo así. Este debería ser un dos temas dos que se fala pois, non, dos que debería estar na xenda política. Interseccionalidade. Dise do enfoque que axuda a identificar as diferentes desigualdades que se poden dar ao mesmo tempo nunha persoa, grupo ou situación. Por exemplo, unha muller lesbiana pode sufrir discriminación polo seu xénero e, á vez, pola súa orientación sexual. O exemplo que nos poñías aí un pouco xa enlazamos coa nosa seguinte pregunta, porque por agora vimos como o capitalismo aproveita a diferenciación de roles do patriarcado para non recoñecer e remunerar un traballo considerado como obriga natural. Pero cando falamos de coidados e mulleres migrantes, que era o que estabas mencionando, aparece tamén o factor colonial. Cal é a situación, Iria? Que debemos ter en conta dende esta ollada interseccional? Pois o sector dos coidados, como dicíamos antes, está moi feminizado e, ademais, cunha porcentaxe importante de mulleres migrantes. Efectivamente, o sistema colonial afecta no sentido da chamada teoría das cadeas globais dos coidados. Vale, que ao mellor sona así un pouco raro, pero que un pouco pon sobre a mesa esta teoría é que moitas mulleres, pois nun entrecruzamento entre o patriarcado e o colonialismo, pois é verdade que chegan, non, a países europeos a coidar de persoas dependentes, pero moitas veces deixan as súas fillos, fillas, persoas dependentes nos seus países de orixe, poñamos en Ecuador, en Senegal, onde sexa. E quen coida esas persoas dependentes que quedan en orixe? Pois outras mulleres, pois máis pobres, outras mulleres a veces máis novas, outras mulleres pois en situación pois aínda peor, poderíamos dicir, e é como se vai como se vai trasvasando, non, de eslabón en eslabón esa desigualdade, que é unha desigualdade tanto, por o patriarcado como colonial, que evidentemente elas chegan aquí porque tamén aquí nos países europeos, especificamente no sur de Europa, temos un baleiro de coidados, quero dicir, o sistema público non está aí no centro facendo, non, un traballo, non, de que haxa realmente pois moitas persoas traballando no sistema de coidados, que sexa un sistema potente con boas condicións laborais. Non estamos nesa situación, sino que moitas familias acuden á contratación o máis barato posible. É aí tamén onde entran a cuestión de, evidentemente, unha persoa, por exemplo, en situación irregular vai aceptar calquera tipo de traballo, calquera tipo de condicións laborais. Entón se entrecruzan aí como moitas variables, non? Que teñen que ver tamén con que o estado de benestar, por exemplo, español, como o de Italia ou de Portugal, teñen pouco desenvolvida esa pata que ten que ver co sistema de cuidados públicos. Entón, pois claro, ao final, si queda no mercado, pois, e ademais sabemos que está menos valorado socialmente, pois as condicións laborais pois non axudan. E no caso das mulleres migrantes, pois claro, hai que ver tamén a outra pata que ten que ver cos seus países de orixe e coas súas propias persoas dependentes, non? Que moitas veces quedan como no debate, quedan como un pouco esquecidas. Isto é unha cuestión tamén que hai que poñer un pouco sobre a mesa. Eu a miña tesis a fixen sobre migración senegalesa desde unha perspectiva feminista, e estas eran unhas cousas que traballei, que pasa coas persoas dependentes que quedan en Senegal, quen as coida, quen se ocupa delas. Pois moitas veces rapazas de 13 anos en condicións moi precarias. Tamén vemos no libro que as mulleres non estamos biolóxicamente máis determinadas que os homes para coidar, e que os coidados, como vemos dicindo, sosteñen a evolución. Como surdiu entonces a división sexual do traballo, a idea de tarefas masculinas, tarefas femeninas, e tamén como relacionamos isto co fenómeno das tradwives actualmente? As tradwives, todo este debate sobre a manosfera, pois para as persoas que nos oian, non, toda esta idea de como o machismo se está o odio, a misoxinia digital, non, mellor dito, se está facendo tan forte en internet, en redes sociais, pois tamén ten que ver con
con que o anonimato das redes sociais moitas veces permite, non? Pois estes discursos misóxinos que saian á luz e que realmente facer ataques, vale, a mulleres, a movementos, a asociacións, a colectivos, etc. No caso deste movemento, non, de Tradwives, pois a verdad que eu non son experta sí, algo na manosfera, porque, bueno, sí que temos visto ataques, por exemplo, na propia Unidade de Igualdade da Universidade de Vigo. Houve un ataque moi importante, vale, por parte de Foro Coches, bueno, de usuarios de Foro Coches. E no caso de Tradwives, eu creo que é un pouco como unha reacción a xustamente o poder simbólico ou a importancia que tuvo, non, a terceira ola, porque eu xa lle chamo así, do movemento feminista, e todo este debate que se xerou sobre, bueno, a necesidade de igualdade entre homes e mulleres dentro da casa e todo este foco sobre os coidados, tivo unha especie tamén de reacción que ten que ver con, bueno, vamos a voltar, vamos a xerar como ese ideario de, pois, se estou mellor na casa, se estou mellor coidando, se estou... Bueno, hai todo un debate aí de capacidade de elección, non? Que para o feminismo sempre é un debate como moi complexo. Eu teño capacidade de elección, é autónomo, pero que consecuencias vai ter para a miña vida, non? Se eu me quedo na casa. Entón, eu creo que hai que ter iso sobre a mesa, non? Porque hai como unha idealización do que son os coidados. Aquí sí que me gustaría tamén poñer sobre a mesa que se fala tamén ás veces dunha reacción, sabes, dunha ética reaccionaria dos coidados. Que significa isto? Isto significa a idea de idealizar o que coidar. Que coidar é bonito, que coidar te dá moito amor, que ti das amor, que é recíproco. Vale, esta é unha ética reaccionaria. O sea, os coidados son duros, son, bueno, pues te poden rachar por dentro, cada persoa dependente, son durísimos a nivel físico-emocional. Entón, o feminismo non ten esa idea reaccionaria dos coidados. Por iso sempre pon como sobre a mesa, máis ben, como non, necesitamos un reparto igualitario. Coidar ten aspectos positivos e negativos, pero non, quizáis as Tradwives, eu sí que as vinculo máis a esta idea da ética reaccionaria, non? A unha idealización que é mística, que realmente non é acorde a cando logo facemos estudos sociolóxicos, enquisas, non é o que as propias mulleres sinalan na realidade. Vale? Sí, pensando un pouco a misoxina de sempre, pero reciclada. Manoesfera. Dise do conxunto de espazos digitais nos que se difunden discursos de odio e rexeitamento ás mulleres, presentados como un espertar ou liberación fronte á igualdade. Promoven que as mulleres permanezan nos fogares, as chamadas Tradwives ou esposas tradicionais, ceñéndose aos roles impostos cunha estética que o disfraza de apoderamento. E para rematar, presentamos as preguntas da Morada. Unha sección pensada para que a invitada, ti neste caso Iria, nos acompañe máis alá do podcast a través de dúas preguntas. Que libro, filme ou artista recomendarías a aquelas persoas ointes que queiran seguir afondando e, por outro lado, con que idea che gustaría que nos quedáramos? Ten que ser sobre coidados ou sobre feminismos en xeral? Relacionado co feminismo, pode ser sobre coidados ou sobre o que ti nos queiras recomendar. Vale. Por unha banda, Simone de Beauvoir, sendo así unha clásica total, non, do feminismo, bueno, sempre pode ter así, pois, interese ler, porque esta idea, o título, que non o dixen, non, de Non nacemos para coidar, é un título provocativo que ten que ver con esta idea de Simone de Beauvoir de que nos ensinan as mulleres, nos aprenden a ser para outros, non? O sea, nos inoculan esta cuestión dentro da nosa identidade feminina. E xustamente isto é un pouco, o sea, o título provocativo, porque quere, non, seguir ese fío de vale, non nacemos, que significa isto? Bueno, pues significa que nos aprenden e que hai aí un interese, non? Entón, sí que é verdade que o Segundo Sexo é un libro como moi complexo, pero bueno, algún capitulito, algunha cousiña por aí.
Indo así tamén a filmes, pois quizáis tamén me gusta moito un filme que é Las Horas, que xa ten, non sei, o mellor 25 anos, unha cousa así, pero bueno, o vou a propoñer porque está baseado nun libro de Virginia Woolf, que ten que ver, non, con Mrs. Dalloway, que ten que ver con un día na vida dunha muller que xustamente se dedica a estar pendente de outras persoas e como é a súa vida, nun día, non, percorrendo o día da señora Dalloway. Entón, pois a peli fai como unha relectura en 3 momentos históricos diferentes e penso que pode ser interesante. Además tamén trae nos anos 50 esas mulleres é un filme estadounidense, esas mulleres nos anos 50 que unha vez que viñeron os homes da Segunda Guerra Mundial, elas traballaban fora e logo voltaron ao fogar, non? E xustamente todas as depresións, todo o malestar, non, o suposto malestar que non ten nome e que tiña que ver con de repente renunciar a unha posibilidade de vida pública, que non sempre ten que estar relacionado co traballo remunerado, sino a un proxecto, non, no ámbito público. E esta idea, non, de quedar no fogar, isto xa aconteceu nos anos 50 e todas as consecuencias que tivo, penso que neste filme tamén se ve como moi interesante, sin facer máis spoiler, pero penso que este xogo entre a película e o libro de Virginia Woolf, que están así como unidos, penso que, aínda que teñen así moitos anos, sempre é interesante tirar de clásicas. E como idea breve de síntese para que nos quedemos nós e quen nos escoita? Escoitar o podcast completo. Genial, é unha boa recomendación. A síntesis é que meternos na cabeza esta idea dos ecofeminismos de que, sí, realmente estas dúas ideas claves de que somos dependentes do ecosistema e que somos interdependentes, quizáis, se nos queda isto claro, eu xa me dou por, feliz. Moi importante. Grazas, Iria, moitas grazas por compartir hoxe o teu tempo e as túas reflexións con nós. Tamén queremos dar as gracias a que nos escoita, as nosas profes Isa, Nerea e Susana pola súa implicación no podcast e por animarnos tanto a leválo a cabo. Esperamos que esta conversa vos sirva, vos acompañe e vos inspire a reflexionar sobre os coidados e sobre a igualdade. E non perdades os próximos episodios de Frecuencia Morada, nos que seguiremos abordando temas que nos importan e que nos afectan a todas. Ata pronto. Ata pronto.